Cando a aula Castelao se plantexou a necesidade de analizar a evolución política do noso país, considerou que quen tería que facer análise debía reunir no seu perfil non só unha carreira profesional que avalora o seu discurso, senón tamén unha actitude ética que o lexitimara como mestre e dignificador da política en épocas en que se denosta a mesma. Don Camilo Nogueira foi, ao longo da súa vida profesional, traballador en Citroën Hispania e en Sodiga. Participou na vida política en Galicia Socialista, a ANPG, Esquerda Galega e o BNG. Foi membro da comisión que elaborou o Estatuto dos 16, deputado no Parlamento de Galicia, deputado do BNG por Galicia no Parlamento Europeo. Presidiu o Intergrupo de Nacións en Estado e formou parte das comisións de Asuntos Constitucionais, Política Territorial e Transportes, Pesca e Agricultura. Así mesmo, foi membro da Delegación para as Relacións con América do Sur e da Delegación para as Relacións con Estados Unidos. Participou en misións en Brasil, Argentina, Chile, San Salvador, Palestina, Irak e Sudáfrica. Estivo nos foros sociais mundiais de Porto Alegre, Bombai, Bamako, Nairobi e Belén do Pará. Pero se para nós era importante a súa presencia neste foro, é polo seu compromiso con unha determinada praxe política. Aquela que antepón a vocación de servicio público, o diálogo, a integridade e o compromiso co país por riba de intereses personais, e que nos demostra que non todos os políticos son iguais e que a política, a boa política, é a forma de servicio á sociedade máis xenerosa e nobre que pode darse. Grazas, don Camilo, por permitirnos soñar que nos merecemos políticos como a vostede. Ten a palabra don Camilo Nogueira. Moitas gracias, Ana. Boa tarde a todos e a todas e moito obrigado por estardes aquí. Pedime, Ana, directamente que falara da memoria dos últimos 30 anos e eu atrevime a engadir a esta petición no título algo así como a Galicia desta agora, como é a Galicia neste momento, porque en función de como sexa e como esperemos que sexa no futuro, pois tamén un ten, pode ter visións distintas, incluso, moitas veces, contradictorias. Quero empezar dicindo, en todo caso, que se alguén estivera en Galicia en 1975 e dera agora unha volta por aquí, diría que encontran a Galicia moito mellor. Para criticar a situación que existe en Galicia neste momento, creo que non é necesario negar que o país que temos hoxe é mellor que o que había en 1975, e non só pola dictadura, sino tamén pola forma de vida da xente, etc. Atrevo a decir que, en todo caso, si ese paseo que dá por Galicia incluía Pontevedra, a visión positiva de Galicia sobre o tempo anterior sería moi superior, sobre todo se un día de sol de primavera, pois ve como a xente a 7 da tarde está falando todo o mundo de pé na Praza da Ferrería. Digo isto nada máis con unha certa experiencia, porque aparte de como o vigués coñece moito Pontevedra, incluso estuve aquí no ano 65, por aí, ou antes do 65, estuve facendo a mili por milicias e estuve no reximento da artillería de Campolongo, daquela, hoxe en día, pois, unha gran urbanización en lugar daquel patio militar que non servía para nada, non? Está mellor a sociedade galega neste momento. Hoxe en día, Galicia é unha sociedade urbana e industrial, incluso tendo uns sectores primarios importantísimos, por moito que foran maltratados no momento da entrada na Unión Europea, porque non negociou por Galicia o Estado Español, e sectores económicos incluso moi importantes en Galicia. Galicia é unha sociedade, unha economía exportadora, exporta moito máis que Madrid, claro está, exporta o 34% do que produce e Madrid únicamente o 10%. Madrid, como ben se sabe, é unha rara capital dun Estado, porque máis que un impulso é un parásito da economía española. Galicia ten o 91% de renda por habitante do Estado español e da media da Unión Europea. Visto desde Senegal, somos claramente
unha parte rica da terra, e incluso melloraron as comunicacións, a lingua está mellor que no 75, non está ni moito menos como queremos moitos, a consciencia nacional mellorou e a autoestima algo tamén. Hai que decir, para continuar con esta visión, que isto non foi en absoluto debido ao Estado español. Foi feito polo esforzo da xente, a costa de moitos sacrificios, e a pesar da marxinación na estrategia político-económica do Estado español, e máis alá diso incluso a pesar da negación histórica de Galicia, da negación institucional e da negación cultural. Lógicamente, a xuicio que fago eu, este xuicio e o que ven posteriormente, ven desde a consideración de Galicia como nación. Se Galicia, a xente considera Galicia como unha provincia máis de un Estado como español, pois pode dar o mismo se neste momento somos 2.800.000 habitantes ou somos 6 millóns ou 7 millóns como Cataluña. Daría exactamente o mismo, pero a mí non, claro está, quero unha Galicia mellor e quero que non se me diga que non podemos ser independentes, por exemplo, porque somos pouquiños. Poucos hai moitos países na Unión Europea, Lituania, Letonia, Eslovenia, Eslovaquia, etc., máis pequenos que nós e están moi contentos de ser países independentes na Unión Europea. Hai que decir, dentro disto, para marcar o que quero decir despois, que neste momento, se ese progreso se produciu, aínda que moitos sacrificios pasados, especialmente antes de 1975, foi porque neste momento vivimos un dos rarísimos momentos democráticos do Estado español. Despois da entrega dos Borbón a Napoleón da coroa do Estado español, non houbo máis que unha monarquía caciquil durante moito tempo, dúas ditaduras, a de Primo de Rivera e a de Franco, e tres raros momentos de liberdade, o sexenio democrático, no século XIX, entre 1968 e 1974, a Segunda República e neste tempo. Efectivamente, este tempo permitiu que hubera unha certa recuperación económica, aínda que a desfeita demográfica xa viña de antes. Este tempo máis positivo afecta a todos os povos, e o demais, o negativo, tamén afecta a todos os povos do español, pero a Galicia de forma moi diferente. Non é o mismo Madrid ou Cataluña, ou o País Vasco que Galicia, e non polo carácter dos galegos. Non é porque os galegos e as galegas sexamos desta maneira ou de outra maneira. Digo isto porque é moi frecuente resolver os problemas dicindo que os cataláns son tal e os galegos son cual. Cando está demostrado historicamente, os galegos somos extraordinariamente inteligentes, non? E sabemos adaptarnos ás vidas. Para decir que foi moi diferente, utilizo neste caso a cuestión da demografía. Galicia, en 1800, para coñer unha referencia do tempo contemporáneo, podía entrar en detalles, era o país máis poboado en densidade da península. Tiña 1.300.000 habitantes, 4 veces máis que Madrid, e incluso 6 veces máis que a cidade de Madrid, que tiña, como tal, no espacio provincial actualmente Comunidade Autónoma, tiña 291.000 habitantes, e tiña perto do doble que Cataluña. Toda Cataluña tiña 740.000 habitantes. Todo isto, e se consideramos os territorios actuais, a Coruña era a provincia con máis habitantes do Estado español. En 1800 non era a provincia de Coruña como está ahora, porque era a provincia de Coruña pequena, Betanzos, a provincia de Santiago incluía Pontevedra e despois Mondoñedo, Lugo e Orense, etc., pero no territorio da actual provincia isto. Pontevedra non quedaba moi atrás. Estaban todas as provincias galegas entre as 9 primeiras. De 9, 4 eran galegas. Pontevedra tiña unha densidade por habitantes, a provincia de Pontevedra, de 99 habitantes por kilómetro cuadrado, igual que Barcelona, e agora ten Pontevedra 195 habitantes por kilómetro cuadrado, frente aos 617 por kilómetro cuadrado de Barcelona.
Madrid, agora en Madrid, ten non longe de dúas veces os habitantes de Galiza e, como antes dixe, Cataluña sobre máis de dúas veces o que ten Galicia. Os tópicos sobre o carácter dos cataláns e os galegos, efectivamente, quedan desmentidos por esta relación. Que pasou entre aquel momento e este para que neste momento a demografía galega sexa a que... Durante a época contemporánea, Galicia foi claramente marxinada. Foi marxinada históricamente, a idea de que España é unha nación dos reis católicos, o primeiro que fare é desmentir o carácter do reino galego. Esta España nega a historia de Galicia. O propio reino de Galicia foi negado ao principio do século XIX, foi eliminado, incluso non tiña moitas competencias, pero había unha xunta do reino de Galicia, un goberno do reino de Galicia, foi eliminado no mesmo momento que foron eliminadas as provincias, as sete provincias, crearon as catro que existen actualmente, pero non solamente foron eliminadas, sino que a partir daquel momento as provincias non tiñan ningunha relación entre elas. O sea, as sete provincias formaban parte da xunta do reino, tiñan unhas certas funcións, militares, fiscais, etc. Pero a partir daquele momento a relación de Pontevedra con Coruña, con Ourense, con Lugo, era o mesmo que Pontevedra con Castellón, exactamente igual, e todas dependían directamente de Madrid, e isto non solamente tuvo consecuencias puramente administrativas, sino que, por exemplo, a relación entre as provincias entre elas, poñamos por caso por ferrocarril, non tiñan desde ese punto de vista ninguna importancia, porque a importancia moita xente aínda en Galiza, por aí adiante, cree que isto é importante ligarse con Madrid, unha cidade construída artificialmente que non solamente estaba nun páramo naquel momento, sino que desertizou, por así decirlo, todo o centro do territorio do Estado español, facendo verdade aquel dito de Mázquez Montalbán de que o Estado español, a península, se iba a convertir nun atolón, con asiente nos bordes da península e únicamente o Madrid como unha illa en Madrid. Naquel momento, non solamente pasou isto, sino que na desamortización, o campesinado, naquel tempo, tiña unha importancia fundamental, os bens da Iglesia foron comprados por compradores alleos ao campesinado e de forma que o campesinado tuvo que pagarlle os foros antes á Igrexa ou á nobreza e depois seguiu pagándolle os foros a outra xente e o campesinado perdeu 80 anos en recuperar a súa terra, co que supón de atraso tremendo para o propio desenvolvemento do noso país. O ferrocarril tardou moitísimo, tanto como hoxe ou máis o tren de alta velocidade ou tanto como tardaron aquí as autovías, nun momento que estaba producindo a Revolución Industrial. Como antes recordei, a unión de Pontevedra ou de Vigo con Coruña produciuse aínda en 1943. Moitas veces a xente di que temos diríamos, un instinto localista, por así decirlo, os galegos, e a relación entre Coruña e Vigo, Coruña e Pontevedra, non se produciu mellor porque non había ferrocarril. Aínda agora, para ir de Vigo, perdón a insistencia de Vigo, porque son vigués, de Vigo a Lugo é unha odisea. Ninguén se lle ocurre coller un tren para ir de Vigo a Lugo, cosa que sería absolutamente normal se Galicia fora considerada como un país e non dependeramos todo dunhas relacións inútiles co centro do Estado español. A emigración forzada durante o 19... Os galegos emigraron no 19, perdimos entre 1850 e 1920 un millón e medio de persoas, e esa emigración foi forzada, o sea, a negación do país, a negación incluso das boas perspectivas económicas que tiña Galicia en 1800, contribuiu, e foi o necesario para provocar esa emigración, e todo isto foi pouco a pouco conducindo a unha Galicia sin xente ou con menos xente, e en todo caso perdéndose todas as posibilidades inmensas que ten o noso país. Únicamente no século XX, e non vou entrar en moitos detalles, empezou unha certa industrialización
recuperando certos impulsos que viña echado o antigo réxime, a través da pesca, a través das centrais hidroeléctricas, etc., e realmente o impulso da economía actual ven a partir dos anos 60, cando o réxime franquista se viu obrigado a abrirse a Europa, situáronse aquí industrias públicas dunha certa importancia. Unha delas está aquí en Pontevedra, estragando a posibilidade de que entre Pontevedra e Marín fixeran aínda máis importante unha cidade prácticamente única, con un porto á altura do que fora o porto de Pontevedra durante a Idade Media e durante o antigo réxime, pero tamén Resol ou Endesa, que se situaron aquí, pero non contribuíron prácticamente nada ao crecimento da economía europea, na medida en que os ciclos productivos dependentes delas prácticamente non se produciron en Galicia e instalaronse aquí simplemente como industrias de enclave para aproveitar lugares estratégicos ou materias primas de Galicia. A partir dos anos 80, basicamente, producíase xa un crecimento xa en condicións máis favorables democráticas que explican a economía actual, de tal maneira que hoxendía podemos decir que, a pesar de todo, hai como mínimo 10 sectores económicos onde Galicia, no Estado español, é líder, e podía incluso citarlos de todos. Líder porque ten a fábrica máis importante, ou líder porque é o sector económico comparado cos homólogos no Estado español, tamén, diríamos, ten unha posición máis destacada. Escuso decirvos que unha razón tamén que impediu tamén o progreso de Galicia está basada na fronteira de Portugal. Hoxendía Galicia, antes non era tanto, é prácticamente un principal exportador e importador de Portugal, sin dúbida un principal importador, exportador está por riba Cataluña, pero esa fronteira artificial, pois, evidentemente, un obstáculo que temos, que incluso sigue sendo un obstáculo querido por Madrid, cando estamos conxuntamente na Unión Europea, e non existe ninguna dificultade para o comercio entre os dous países. O Estado español, polo tanto, neste tempo foi un Estado alleo, insisto nisto para comprender como chegamos de aquí. A lingua galega foi postergada e sigue sendo postergada, por moito que siga sendo recoñecida. Nos non podemos permitir que ninguén do Estado español lle diga aos galegos como hai que enseñar en galego. É un problema. A nós non se nos ocurre decir como hai que ensinar o castelán en Madrid, ni moito menos. Ni siquiera reclamamos como poderíamos, como reclaman algúns en Cataluña, que se hai 100.000 ou 200.000 galegos en Madrid, con o mesmo dereito, podíamos reclamar que hubiera clases en galego en Madrid. Non se nos ocurre facelo, pero a nosa lingua foi postergada e ainda hoxe non é recoñecida, máis ainda, sendo como é unha das linguas máis faladas no mundo, porque da mesma maneira que os argentinos falan castelán, os brasileiros falan galego. Eu, como dixo Ana antes, fun bastantes veces sendo diputado europeo, incluso despois, a Brasil, unhas 8 veces ou así, nos últimos 10 ou 12 anos, e o único que te pregunta en Brasil, cando falas, hai que falar ben o galego, claro está, incluso se falas con un pouco de seseo das nosas familias, que todas seseaban, pois o máximo que te preguntan en Brasil é de que parte de Brasil é vosé, nada máis, non? Pero ali todo o mundo fala como a nós, e eu falo en Brasil en galego como falo en castelán en Argentina ou noutras linguas cando estou noutros países de Europa ou do mundo. E, ademais, o peor xa non oficialmente foi isto, sino que a ideoloxía, e antes dixen algo, proxecta sobre os galegos unha imaxen, diríamos, equívoca e negativa de ser como é un país rico, potencialmente, e frente ao Atlántico, mirando para Inglaterra, por así decirlo, frente ao mar Atlántico, pasamos a ser, desde a ideoloxía do Estado español, como un país pobre, un país excéntrico e incluso, peor ainda, necesitado do Estado español. Cando é o Estado español, e en concreto a metonimia do Estado español, que é Madrid,
é a que realmente necesita de nós, porque ali cobran de nós pues, a maior parte dos grandes soldos, dos grandes salarios do Estado español, ¿no? Insisto nisto porque, para comprender o que pase, repito, pero frente a isto, naceu o nacionalismo español no século XIX. Naceu o nacionalismo español aquí frente a idea de España como nación única. España nunca foi unha nación única. Os reis católicos que din que constituíron a España como nación única, primeiro, desde o punto dos galegos, non podemos recoñecerlle ese papel, cando foron eles os que acabaron con a autonomía que lle restaba ao Reino de Galiza, e o Reino de Galiza fora, e é unha heresía, decirlo no Estado aquí, fora independente durante 7 séculos, foi un país independente. Si o Reino Independente de Galicia non se pode entender o Estado español, e, en cambio, ese reino é negado pola ideoloxía española, incluso por unha idea de Castela que usurpa varios séculos da propia historia de Galicia. Con decir que o propio título dos reis católicos Trastámara é o título que, por unha serie de circunstancias que non vou agora entender, é un título galego, era o principal título galego, era o que era tamén condado de Lemos, etc. E incluso ese título vende aquí, e sin ese papel de Galicia, pois non se pode entender, por exemplo, que Alfonso X, que era de raíz de galega, por así decirlo, o seu avó, un dos seus avós e o bisavó están enterrados en Santiago de Compostela, un deles creou a Universidade de Salamanca e outro é o do Pórtico da Gloria, se escribiu en galego as cantigas de Santa María, non era porque o galego fora bonito para a poesía, ni moito menos, era bonito, claro está, pero a cultura daquele tempo era a poesía, e cando se pasou do latín á lingua romance, alá, en Toledo, pasaron do latín ao castelán, pero en Portugal, con Don Dinis, pasaron do latín ao galego portugués, se creves. E en Galicia tamén. En Galicia tamén se pasou do latín ao galego, non se pasou ao castelán. En 1500, en cambio, os reis católicos negaron a Galicia tal punto que o galego foi, diríamos, separado da vida administrativa, educativa, etc. E aínda así resistiu durante 500 anos falado por todo o mundo con unha gran perfección, lóxicamente contaminado pola circunstancia, con unha grandísima perfección que aínda se manifesta hoxe no noso país. Non sei se haberá ningún outro país no mundo que aguantara, sin ser admitido como lingua do poder, lingua da administración, etc., aguantara como lingua de todo o mundo, como pasou en Galicia. Esta idea, xunto coa idea do galego a través dos portugueses como lingua universal, pódese comprender que é radicalmente diferente da que existe oficialmente no Estado español, incluso de moitos galeguistas que din, a partir de 1500 o galego esmoreceu. Esta frase a mí é unha frase que me cabrea moitísimo, cando estaba falado por todo o mundo, evidentemente, e además estaba falado na, sempre digo, na riquísima cultura agraria e mariñeira, moito máis rica desde o punto de vista léxico, moito máis rica que a cultura industrial, que son 4 palabras, ¿no? A cultura industrial, e tan expresiva para a vida, para as emocións, para os sentimentos, para todo, como calquera outra lingua, incluso no mundo industrial. Por tanto, o galego non esmoreceu, está presente, e, en cambio, foi negado polo Estado español. Lóxicamente, Galicia, as aspiracións naceron ao mesmo tempo que as de Alemanha, as de Italia, as de Grecia, as que ten hoxe Cataluña, como aspiración nacional, nació naquel tempo. Noruega, Finlandia, Irlanda, Eslovenia, son estados que naceron no século XX, por unha serie de circunstancias históricas, hai moito máis, recentemente naceron moitos estados, e, por tanto, si Eslovenia pode ser un estado, por que non Galiza? Sobre todo, tendo en conta que o feito de que Galicia se xa un estado non significa poñer unha fronteira en ningún sitio. Significa que vai esta vez sim esmorecer Madrid. O sea, Madrid será máis innecesario, por así decirlo, e non haberá ninguna fronteira. Decía ya antes a Ana, ou non, a unha periodista, perdón, que me fixe unha entrevista, que hoxe en día temos a fortuna de que collemos un carro si temos vacacións e humor e podemos ir hasta Helsinki en coche sin que nos pidan o pasaporte, por así decirlo. No Estado español, cando se fala de que pode haber novos estados, razonan en términos absolutamente primitivos, claro, como si
Escocia, se fora un país independente, a xente non pudera ir ao teatro a Londres ou non pudera venderlle petróleo aos ingleses. É unha cosa sin sentido, o que si é certo, evidentemente, que si o Estado español se configura de outra maneira, ainda sendo un Estado común, ou se algúns países fan independentes, está claro que Madrid manda menos. E ese é o problema realmente que temos no Estado español, porque ese sentimento de Madrid, de español, se concentra en Madrid. Aproveito para decir isto tamén a partir da lengua, que eu espero que algún día o rei, se é isto, se é outro, ou se non é, ningún dos dous, ni o príncipe, algún día, cando fala de Latinoamérica, dirá ese continente que fala as nosas linguas. A xente parece ridículo que un recorde iso, ¿no? Pero eu estou cansado que digan desde as emisoras de Madrid, que están todos en Madrid, nuestra lingua. Como nosa lingua? Será o castellano. Como teñen que decir. Isto que digo, que é unha cosa totalmente racional, pode sentar como unha revolución ou ser produto dun aloucado, pero non é así, é a pura realidade e así o practicamos moita xente. Entón, nese tempo, pois, se neses países se produciron movimentos a favor das aspiracións nacionais, simplemente a través de ser recoñecidos como nación, nun país que, por outra parte, tuvo sempre un dinamismo tremendo socialmente, pénsese, por exemplo, cos principais líderes dos sindicatos estatais, Ricardo Mella, que era vigués, e Pablo Iglesias, vigués, pero tamén traballou aquí en Pontevedra durante unha temporada, e Pablo Iglesias, que era de Ferrol, son galegos, claro está. E no mesmo momento en que o goberno do Estado español estaba en gran medida monopolizado por galegos, Montero Ríos, Eduardo Chao, Dato, Canalejas, Portela Valladares, Casares Quiroga, tamén Franco, galego. Pero Franco levantouse contra outro galego, que era Casares Quiroga, que era presidente do goberno, e o anterior presidente do goberno, tamén na República, Portela Valladares, cando gañou a Frente Popular, querían que negase o goberno a Frente Popular e dixo que non, retirouse e gobernou a Frente Popular. Pero esta idea, esta realidade de que os galegos mandaban en Madrid, ainda hoxe, se queredes, vos conto que pasaba, vos reconto dai un par de anos, así, cando gobernaba Zapatero, os catalanes non mandan a Madrid, simplemente non van, porque eles perderon a independencia práctica que tiñan no século XVIII e por unha serie de razóns non foron para lá. Pero naquel reconto que facía eu, galegos eran. O pretendente a presidente do goberno, que era Raxoi, a presidenta do Tribunal Constitucional, un vicepresidente do goberno, o xefe do exército, un secretario xeral de Comisións Obreiras, o presidente do Banco de Bilbao, o presidente do Banco Popular, e non sigo máis, pero eran casi todos que mandaban, eran galegos. E iso que pasaba, que pasa agora, tamén pasou no século XIX e no principio do XX, e pasou ainda máis no antigo réxime, tamén, porque cando se negou a Galiza, a doma castración que se chama, a nobreza e a Igrexa quedaron cos señoríos eclesiásticos que lle cobraban os foros, etc., aos campesiños. Pero eles pasaron a gobernar en Madrid, de tal manera que os vicerreis de Nápoles e de mil sitios de América, os membros do Consello Real, os validos do rei, etc., foron en gran medida procedentes da nobreza galega, e a Igrexa de Compostela, o arcebispado de Compostela, que era poderosísimo, de tal manera que eran as provincias galegas máis Astorga, Zamora, Salamanca, Cáceres, Coria, Badaxoz e Ávila, ese gran poder no antigo réximen tiña prohibido que houbera arzobispos galegos. De toda a historia de dúcias de arzobispos galegos no tempo aquel, pois creo que hai tres ou así que son galegos, o resto non eran, e ese poder estaba, diríamos, suxeto á monarquía, claro está, que designaba os arzobispos, etc., etc. Por tanto, este fenómeno de que os galegos manden en Madrid é un produto dunha decisión política que padecemos aínda nós e que dificultou despois, cando apareceron as aspiracións nacionais galegas materializadas políticamente, dificultou a creación de unha, chamemos de clase dirixente, justamente porque no momento en que
aparecían o nacionalismo galego protagonizado por Faraldo, por Rosalía, por Murguía, por Curros, se nos achegamos hasta aquí a Castelao e Bóveda, que foi asesinado aquí na vosa terra, como non fai falta ni siquiera decilo, co grandísimo papel histórico que ten por esa actitude Alexandre Bóveda, pois traballaban, non somente tiñan que conquistar o, diríamos, o apoio dos galegos, cando non había vida política que non fora a de Madrid, a monarquía caciquel, e moitas veces nas ditaduras, sino que tiñan que traballar contra a idea de que para facer unha vida política había que facer en Madrid, nunha vida que na monarquía caciquel dependía claramente da decisión do monarca, non tiña de democrática, non tiña absolutamente nada. Hasta que chegou a República e, por fin, foi posible crear crear un partido nacionalista, o Partido Galeguista. Conseguiron o Estatuto de Autonomía en 1936 aliados con Frente Popular. Foron asesinados miles de persoas en Galicia. Galicia perdeu a oportunidade de manterse fora da revolta nos primeiros tempos, pero os que gobernaban Galicia foron tan bons, tan democráticos, que non lle deron as armas á xente e foron asesinados. Incluso os gobernadores militares foron asesinados e moitísimos alcaldes foron asesinados ou represaliados, asesinados moitísimos, como en sabedes, e triunfou o réximen fascista de Franco, non? Pero os guerrilleiros que loitaron contra Franco, esperando que coa vitória dos aliados fora posible tirar ao ditador, simplemente soplando así un pouquinho Estados Unidos e a Gran Bretaña, facendo así, tiraban con Franco. E a historia que estaríamos contando neste momento sería totalmente diferente. Os guerrilleiros que loitaron contra eles coas armas, nas montañas galeico-leonesas, eran justamente galegos, contra esa idea de que os galegos non son feroces e tal, son moitísimo cando é necesario. De esa maneira que en 1945 hubo a oportunidade de reiniciar a República, República Federal, como quería Castelao no exilio, e desde o Consello de Galicia en Bos Aires, e perdimos a oportunidade. Despois, os galeguistas que restaban, e isto é unha introducción ao tempo actual xa, disolveron o Partido Galeguista. Viron que non era posible tirar a Franco, e refuxiáronse na cultura, cosa que é lexítima e foi ben feita naquel momento, como ben sabemos, pero non había que disolver o Partido Galeguista. Non o fixeron os catalans e os vascos. Conservaron a Generalitat no exilio, conservaron o goberno vasco no exilio, e nos non. De tal maneira que nos anos 60 emerxiu un novo nacionalismo de xente nova. Eu estaba entre eses que fixemos a loucura de loitar contra a ditadura nos anos 60, e se produciu un fenómeno en gran medida por a non existencia do Partido Galeguista, porque todos os que naquel momento empezamos a argallar contra o franquismo e nas loitas sociais podíamos ser a rama de esquerda do Partido Galeguista, por exemplo, ou estar tamén apoiados por esa realidade, pois naceron posicións diferentes que aínda hoxe non están disoltas e que, do meu modo de ver, obstaculizan esa non disolución o feito de que a estrutura de partidos galegos, e xa non falo únicamente dos partidos estatais que están aquí, non este a altura da sociedade galega. O sea, a sociedade galega está tan preparada para un autogoverno pleno como calquer outro sitio, pero falta aínda estruturar esa forza política ou esas forzas políticas que realmente se dirixen, para min, desde a esquerda, que está o nacionalismo, ao conxunto da sociedade, buscando apoio, non hai outro camiño, da maioría da sociedade. De tal maneira que, cando viu a transición, nos non tiñamos ni Partido Galeguista ni Consello de Galicia, sería o goberno galego no exilio, os catalans e os vascos tiñan. E non entramos na transición como deberamos. Entre que non estaba ese partido que nos daba lexitimidade, foi moi importante, por certo que estuvo Paz Andrade os que negociaron a reforma, lóxicamente os partidos nacionalistas estábamos en contra da ruptura co réximen franquista, pero tamén estaban en outros sitios e traballaron para que fora o mellor posible
o réxime democrático que se anunciaba, e ademais os partidos nacionalistas divididos, eso é normal, pero non todos asumiron que había que traballar por crear un espacio político galego, que é o que se aparecía naquele momento. De tal maneira que hubo nacionalistas que participaron nas movilizacións do 1977 para que Galicia fora recoñecida como nacionalidade, cosa que está na Constitución. O único resto que hai da República e da Constitución é o recoñecimento dos estatutos da República. É o único que hai na Constitución, a partir de que hai elementos democráticos, non todos, claro, na propia Constitución. Estuvimos en 1969 para que non fora o Estatuto Galego fora, entre aspas, como da Cataluña e Euskadi, e moitos traballamos directamente por iso tamén. E en 1981 teníamos tamén, había dúas ramas, a veces, do nacionalismo, e tiñamos unha forma diferente de interpretar o tempo que se abría co Parlamento de Galiza. Uns dixeron, hai que traballar aquí para fazer un progresivo autogoverno, crear conciencia nacional, traballar por os problemas do país, problemas sociais, culturais de todo tipo, e outros, en cambio, non tuveron esta visión, aínda que depois se foron adaptando, e iso tamén foi un atranco grande naquel momento. Escuso dicir que o PP, sobre todo, pero o PSOE e Esquerda Unida tamén, Esquerda Unida tuvo pouca oportunidade de estar no Parlamento galego, non traballaron a mesma altura, e hai que decir que, en todo caso, o Parlamento, se algo foi, foi polo nacionalismo, primeiro por unha das forzas políticas e despois xa unidas as dúas a partir de 1995, porque foron as que lle deron un sentido á existencia do Parlamento, sempre entorpecido, claro está, pola a maior parte do tempo gobernando o Partido Popular, polas razóns que estamos dicindo, e que fixo que o avance non fora tan significativo como era debido. Naquel tempo, como sabedes, hubo golpe de Estado do 2003F, entramos na OTAN, entramos na Comunidade Europea, non me podo meter ahora a fondo con isto, pero os intereses galegos non foron defendidos do Estado español, todo o mundo lle bota a culpa á Unión Europea. Non quero quitarle culpas á Unión Europea, pero o goberno español, un Estado mediterráneo, según parece, ainda está de moda decir que é un Estado mediterráneo, pois non defendeu os intereses galegos, nin defendeu os intereses da pesca, nin da agricultura, nin da construcción naval. Máis tarde había que cerrar algún estaleiro no Estado español porque non estaba permitido subvencionar as empresas públicas, e o Estado español decidiu cerrar Astano, non foi a Unión Europea, ni moito menos, e ainda así os dous sectores, sobre todo o pesqueiro, pero tamén o agrario, seguiron crecendo, non como quixéramos, ni moito menos, pero seguiron crecendo. En 1989 tamén pasaron cuestións sustanciais, porque caeu o muro de Berlín dividía a Alemanha, dividía a Europa e dividía o mundo. E nese mesmo ano, pois, creouse o chamado consenso de Washington, en Estados Unidos, difundindo o capitalismo liberal ou ultraliberal do fanatismo de mercado, que chegan a súa, diríamos, a súa historia, está chegando hasta hoxe na crise que estamos vivindo, e aquí en Galicia apenas gobernamos os nacionalistas. Non fixemos todo ben cando gobernamos, pero moitísimo mellor que estes gobernos do Partido Popular, e chegamos hasta aquí. En todo caso, recollendo o que dixen antes, pasou o seguinte. Foron nacionalistas, moi especialmente na primeira legislatura, que só estaba un dos partidos, porque os outros non quixeron formalmente acatar a Constitución e foron injustamente expulsados. Eu fui o único diputado que apoiei aos compañeros que estaban ali, e foron expulsados, pero leis fundamentais foron iniciativas nosas. A Lei de Normalización Lingüística foi a primeira lei que se presentou no Parlamento galego, a primeira en galego, obviamente. A Lei de Símbolos de Galicia, a bandeira e o himno non eran, diríamos, os do franquismo, ni siquiera da monarquía española. Foron aceptadas polo Parlamento galego a bandeira dos galeguistas e o himno galego, e o himno galego, non foi outro himno, o himno español,
o español nin siquiera ten letra neste momento, pero o galego sí, pero foi por iniciativa do nacionalismo galego. Os nacionalistas galegos pusieron en causa as provincias e as diputacións, traballaron por o medio ambiente, incluso antes de chegar á democracia, algunha cousa antes e outra despois, recordades as loitas contra a central de Xove. Imagínate, se non fora a loita dos nacionalistas, que sería da Mariña Lucense neste momento? Sería un deserto. E en aquel momento incluso había polémicas dicindo que Galicia era deficiente en enerxía eléctrica e que había que ofrecer unha central nuclear, e en lugar dun país maravilloso que a Mariña Lucense, como toda Galicia, claro está, Paz Andrade, falando de todas as cousas sobre Madrid, sobre todo, falaba da deslumbrante apoteose que Galicia enteira e, sobre todo, a costa galega. Moitos galegos deronse conta desta deslumbrante apoteose cando, na Volta Ciclista a España do ano pasado, un helicóptero pasou por Fisterra, por Carnota e por aí, e dixo aos madrileños todos que era unha paisaxe impresionante. E moitos galegos, pues, que teñan asumido que somos pobres, excéntricos, o feísmo e todo iso, pues, aprenderon que efectivamente había Galicia en un país espléndido. Como estou en ánimo de, diríamos, de facer un panexico de Galicia, hai que decir que temos 1.500 kilómetros de costa, 1.500, máis que desde Tarifa aos Pirineos, polo Mediterráneo, e iso que din que somos un estado, un país mediterráneo. Tamén dimos que temos que tomar a dieta mediterránea, e eu non sei que queren decir con iso. Sinceramente, a dieta mediterránea, saben que decir eso e xa está, pero non entendo moi ben a que significa eso da dieta mediterránea, pero en todo caso, menos entendo decir que o Estado español é mediterráneo, non? Se fora simplemente mediterráneo, ni siquiera chegarían a América tanto os castellanos como os galegos e como os vascos e como os catalanes e como todos, non? A lei do valor do pobo tamén foi iniciativa, pero as visións tamén sobre a economía. Eu recordo, estando no Parlamento galego, que decía que aparecían noticias esperanzadoras de algunhas empresas, algunha moi coñecida hoxe en día, que está en todo o mundo, e a xente quedaba asombrada de que eu dixera que aparecían ese tipo de empresas, porque non podía ser, nós non podíamos ter... Ainda agora hai en Galicia certo animadversión contra as empresas galegas que van ben, o sea, hai ambientes un pouco raros, pero efectivamente quen animou a eso foi o nacionalismo, e por exemplo Fraga non fixo nada. Ese Fraga que din que fixo moitas cosas en Galicia, non fixo absolutamente nada desde o punto de vista económico. Eu dixera naquel tempo que Fraga, no tempo del, non se fixera ninguna empresa nova. Lóxicamente, Citroën creou empresas auxiliares, etc., en outros sectores, que agora non me vou a estender, pero os gobernos de PP non fixeron absolutamente nada pola economía galega, máis ainda, despilfarraron en obras inúteis os recursos que chegaban á economía galega, porque éramos teníamos menos do 75% da renta media comunitaria e tínhamos dereito a certos recursos e os despilfarraron, evidentemente. Hoxe en día, por certo, temos o 98% porque entraron os países do leste, que son moito máis pobres que nós, todos eles, e iso fixo que como media europea crecera a renta media de Galicia. Pero tamén nos pedimos autodeterminación no Parlamento galego naquel tempo. Propiciamos as relacións con Portugal. Recordo unha interpelación cando Raxó era vicepresidente, iban a ter unha reunión os gobernos de Madrid e o goberno de Lisboa en Guimarães, creo que era, e eu dixen que facía o goberno galego, que lle dixera o goberno galego para propiciar as relacións entre Galicia e Portugal. E sabedes que me dixo Raxó? Galicia como Murcia. Dixo que tiña que decir Galicia de Persenón como podía decir de Murcia. E con eso xa vedes un pouco, evidentemente non temos nada contra Murcia, está claro, pero cal era o pensamento dominante. Pero defendíamos a sanidade pública, estando no Parlamento, e sinto moito de facer referencia a cousas miñas, pero non a miña intención, para que vexades a visión que teñamos, cando se trataba de facer a transferencia da sanidade,
No propio Parlamento había xente de esquerdas que decía que prefería unha sanidade de esquerdas de Madrid que unha de dereitas galega. Non, o sea, non comprendían que fora unha sanidade de esquerdas era cousa nosa, dos galegos, pero teñamos que ter unha sanidade propia, claro está. E estaban en contra da transferencia da sociedade por esa absurda ideoloxía, como defendimos a educación, e xa non falemos da defensa do medio ambiente, de outras reivindicacións como o feminismo, etc., etc. A pesar desas diferencias que había entre os nacionalistas, chegamos a unirnos no 95, e a pesar de todo, chegamos a ser a segunda forza política de Galiza, co 25% dos votos. Tanto ou máis que nalgúnas eleccións tuveran o Partido Nacionalista Vasco, o CIU, nunca chegou a ese nivel tampouco Esquerra Republicana en Cataluña. Gobernamos, creo que nun momento, a 7 grandes cidades de Galicia, non sei se 6 ou 7. Chegamos a ter o BNG xa unido 3 alcaldes, o voso de Pontevedra continúa, pero tamén o de Ferrol, o de Ferrol e Santiago, non, Santiago non, que era Ferrol e Vigo, Ferrol e Vigo. Bueno, tuveramos un alcalde xa de Coruña, comunidade galega no principio, que foi na selección dos 79 municipais, temos un alcalde nacionalista na Coruña, e foi tamén unha oportunidade perdida. Tuvemos diputados nas Cortes, agora 2 diputadas, por fortuna para nós, que están encabezando reivindicacións moi importantes nas Cortes, e estuvimos no Parlamento Europeo, presentando unha candidatura únicamente galega. O sea, con os votos galegos conseguimos ter un diputado. Bueno, o diputado que tendes diante falou en galego no Parlamento Europeo, aproveitando que o portugués é a lingua oficial, pero falando en galego, como estou falando agora. De vez en cando decía obrigado, señor presidente, para que se deran conta, ou facía os plurais en ois, como en Ribadeu, no oeste de Galicia, exactamente igual, ou o seseo da miña familia, e de todos nós, claro está, se sodes de Pontevedra, aquí todos seseábamos, claro, e nada máis, pero falando galego, sin ningún problema, están as actas do Parlamento Europeo. Durante 4 anos falei moitísimas veces no hemiciclo ante 600 e pico diputados e diputadas de todo o mundo, e o máximo que decía algún portugués decía que o galego de o Camilo enténdese mellor que o portugués, alguna persona que estaba, efectivamente, porque os portugueses de Lisboa, non os de Brasil, teñen a manía de comer as sílabas e os vogais, non? Ali, traballando, era o tempo do proxecto de Tratado Constitucional, e eu presidía o Intergrupo de Nación sin Estado, estaban catalans, vascos, escoceses, galeses, etc. Defendimos a idea de que as nacións sin Estado teñan que ser reconhecidas, incluso como Estados. Lóxicamente, non estaba no proxecto de Tratado Constitucional iso, pero non hai ninguna prohibición no Tratado actualmente de Lisboa, ninguna, para que entre unha nación, un Estado nacido dentro da Unión Europea. O que nos chamamos alargamento interno ou ensanchamento interno da propia Europea, utilizamos a palabra porque estábamos falando do alargamento da Unión Europea ao leste, non? E, por tanto, eso é perfectamente posible, salvo que para entrar un Estado na Unión Europea ten que haber unanimidade dos que son xa membros nese momento, e pode, Chipre está de moda, Chipre pode opoñerse, ou o Estado español, tamén se pode opor, pero iso non ten nada que ver, iso pasa allí tamén, se quere entrar Ucrania, ten exactamente o mesmo problema, pero non hai absolutamente ningún inconveniente, sobre todo, tendo antecedentes tan relevantes como a da Alemanha Democrática. A Alemanha Democrática, cando caiu o Muro de Berlín, comezou un movimento para entrar na Unión Europea, e non entrou a Alemanha Democrática petando na porta e pedindo permiso, ainda que tuveron aceptar a cuestión todos os estados, claro está, tamén por unanimidade, sino que entrou directamente en Alemanha. Unha excepción, eso sí que está prohibido, o sea que é como se non Marrocos entra no Estado español
e os demais aceptan, digo Marrocos porque o que está máis próximo, Portugal xa está, non? O sea, eso é unha cosa totalmente nova, pero por decisión política soberana dos Estados dixeron Alemania Democrática que entre na República Federal Alemana. Non me meto agora de como se producía, etc., non quero facer un xuicio de valor, ainda que creo que era inevitável. Si algún de vos foi algunha vez a República Democrática Alemana antes da caída do muro, sabe de sobra que a economía que sustentaba aquela república, si entrara como Estado, sería desfeita totalmente nun ano, porque era imposible, non máis que había que ver os coches que circulaban polas rúas do Berlín Leste, non? Pero, en fin, non me quero meter neses asuntos, pero entrou excepcionalmente, e, por tanto, si hai un novo Estado, tamén pode entrar. Outra cosa, evidentemente, hai reservas políticas, etc., cosa que non vai pasar con Escocia. Hasta tal punto é o de Escocia que si entra Escocia, mellor dito, si pide a entrada a Escocia, a mellor tamén ten que pedir a entrada a Inglaterra, porque o Estado xa non é o mesmo. Ni se vai chamar Reino Unido, lóxicamente non se vai chamar Gran Bretaña, porque Gran Bretaña se chamou a partir da integración de Escocia en Inglaterra e Gales, xa non me meto na cuestión de Gales tamén aquí, pero xa non sería eso. E, teóricamente, incluso terían que entrar os dous, un novo tal e un recentemente novo que sería Inglaterra e Gales. Non vai pasar iso. Inglaterra e Gales vai ser recoñecido sin máis, e os outros van, os de Londres, si triunfa o referéndum, os de Londres van a decir amén, nada máis, van a decir amén, e quen lle dice non a Escocia por un capricho? Eso non ten sentido, si Londres dice amén, como vai decir Chipre que non? O Madrid? Non ten absolutamente ningún sentido, sería inaceptable. E si din que non, si di que sí Escocia, por que non? Si Cataluña non vai a ser. Non estou tomando partido por isto, ainda que a min gustaríame efectivamente Galicia un país independente na Unión Europea, aplicando a teoría do coche que pasas polas fronteras sin parar e sin nada, non? Está claro que, aparte disso, Galicia, contra a idea que existe, incluso que comulgan moitos galegos, é un país dunha mobilización social impresionante que se demostrou durante toda a súa historia e tamén incluso durante o franquismo. Podemos recordar as mobilizacións de Ferrol e de Vigo do ano 1972, incluso hasta o punto de que hoxe en día temos un sindicato, a CIGA, que é tan importante como mínimo como a Comisión sobre a UGT. Non pasa isto máis que no País Vasco, non pasa en Cataluña, e incluso é mayoritario, non sei se neste momento se mantén iso, pero creo que sí, mayoritario na administración pública, na sanidade, na educación e incluso nas grandes empresas, ¿no? Como mostra de que a sociedade galega tamén por ese lado, bueno, como están demostrando toda a xente na cuestión das preferentes ou dos desahucios, ¿no? É un país con moita enerxía que está esperando que lle demos resposta aos que temos responsabilidades ou aos que teñen responsabilidades políticas, ¿no? Non entro ahora aquí que pasou no racismo galego, neste caso o BNG, desde o ano 2001, cando tiñamos aquela posición privilexiada, pero efectivamente hubo unha crise, un mal entendimento do que había que hacer en Galicia. Eu sempre proponei, e ahora o mismo, que o nacionalismo galego, ben como unha formación, ben como unha alianza de formacións, non pode vivir como se tuéramos no tempo da Guerra Fría, ou como se para Galicia estar autogobernada houbera que facer non sei que revolución, sino había que facer profundas transformacións desde formacións políticas da esquerda nacionalista e incluso a búsqueda de posicións socialistas hai que facelas desde o xa conquistado, que non foi concesión do capitalismo o feito de que teñamos o Estado de Benestar, que é unha excepción no mundo enteiro. O Estado de Benestar da Unión Europea é unha excepción no mundo enteiro. Non hai... Pode haber algún país que teña unha cosa semellante, pero a nivel continental non ten comparación no mundo e temos que estar en contra dos malos gobernantes que tenemos dentro de Europa que queren, de alguna maneira, aproximarse a desastrosa situación de Estados Unidos e de outros estados, pero nos temos que defender o que hai e máis a partir da democracia e esa revolución que nos convén a nos
no bo sentido da palabra, pero máis auténtica que calquera outra que non este basado nesa realidade. A crise económica financiera actual, e con eso xa vou acabando, bueno, Ana, dixeronme que tiño unha hora para falar, a mí me parece moi demasiado, pero incluso vou a falar 5 minutos máis, ¿no? É produto desa situación que hai que vendo o ano 89 xa, pero que está incidindo na Unión Europea neste momento. E quero dicir unha cousa. Primeiro, a crise da Unión Europea non é económica. Non é unha crise económica. É unha crise política. Inicialmente transferiuse desde Estados Unidos a Europa, pero en Europa manifestouse como unha crise política. Se houbera un goberno político-económico da Unión Europea, non habería crise na Unión Europea. Están intoxicados moitos gobernos da Unión Europea pola deriva ultraliberal, do capitalismo ultraliberal, pero se houbera un control dunha economía común, sin fronteiras, con unha moeda común, político-económico, esa crise non tardaría nada. De feito, nos propios Estados Unidos, neste momento, creo que están moi cabreados porque o paro aumentou en 50... o emprego creceu, eso é o que dice de hoxe, creceu 50.000 persoas cando esperaban 120.000, unha cosa así, pero para do 7 e pico%, non? E hai moitos estados na Unión Europea que teñen o 4%, o 3%, a pesar da crise, non tiveron paro, e os máis, en todo caso, se houbera esa unión política económica, os casos institucionais, como o caso do Estado español, resolveríanse polas boas, como pasa en Estados Unidos con California, que ten unha débeda pública superior ao Estado español, según parece, ou en calquera entidade que teña responsabilidade. Quero dicir, a propósito deso, que a crise do Estado español non ten nada que ver coa crise mundial. Primeiro, a crise non é mundial, porque non é de China, non é da India, non é de Brasil, non é de Sudáfrica, non é de toda África, que está despertando sin facernos ilusións. É unha crise do capitalismo ultraliberal, en todo caso, Estados Unidos e a Unión Europea. E dentro da Unión Europea, o caso do Estado español, esa crise, o único que fixo foi despertar o que xa pasara aquí. Porque nos últimos, poñamos 15 anos, houve unha irresponsabilidade culpável, aproveitándose que a moeda era barata, etc., houve un crecimento absurdo da construcción e de outros sectores, que provocou incluso a entrada de 6 millóns de emigrantes en 10 anos, cosa que nunca se producira. Debemos ser os que temos, os Estados españoles, que teñen máis emigrantes de toda Europa neste momento. A propósito dese crecimento, hoxe debo, endebedándose os poderes públicos, a xente, os bancos, etc., e cando caiu a actividade económica, quedou, é como baixa marea, e se pone manifesto a xente que está bañando espida, non? Entón, apareceu esta crise dun comportamento absurdo que foi co Partido Popular e tamén co PSOE no seu momento, e que incluso cando empezou, o primeiro que había que decir ao goberno, e non o fixo equivocadamente, é dicir, meus compatriotas, entramos nun problema gravísimo e vamos estar 10 anos en resolvelo, e vamos a propiciar que haxa un crecimento económico en sectores diferentes da construcción e outros, e vai nos costar moito traballo. Pero isto non ten nada que ver con o que está pasando en Alemanha, ni en Francia, ni en Suecia, en ningún sitio. É unha cosa diferente e, a máis, é nosa, por así decirlo. Hai moita xente que lle bota a culpa á Unión Europea do que pasa no Estado español. A Unión Europea, por moito que critiquemos a Merkel, non ten nada que ver con a crise do Estado español. Salvo no sentido de que os bancos alemáns lle prestaron aos españóis para facer, para, diríamos, propiciar ese crecimento absurdo, non? Pero é unha cosa diferente e vai costar moito traballo arreglalo, e isto fixo tamén que incidiera en Galicia. O sea, Galicia en ese momento, cando empezou a crise aquí, tiñamos máis probación industrial media que o Estado español, sobre o 17%, e xa tiñamos, creo que antes o dixen, un sector primario do 8% únicamente, contra 40 e tantos% 20 anos antes. Foi unha cosa, un cambio brutal, moitas veces feito en malas condicións, por iso tamén contribuiu, ainda que viña detrás ao problema demográfico galego, pero non ten nada que ver. Esperemos que algún día se poda resolver,
pero non pola vía que está tomando esta xente, non facendo, vos recordades que o PP tomara, desde que están gobernando, tampouco Zapatero, algunha medida destinada a crear novas empresas. É moi difícil crear novas empresas, pero crear efectivamente, non facer unha lei e firmar un papel, sino incidir na sociedade para que haxa un crecimento para nada, e a banca, que depende tanto do Estado español, tampouco, e necesitamos influir sobre Galicia, claro está, aínda que menos, porque o noso paro non é tan grave como o Estado español. Espero que se resolva de alguna forma, pero non pola vía que estamos levando neste momento. En todo caso, repito o que dixen antes, eu creo que o problema galego, como o Estado español, pero galego en concreto, se resolverá mellor, non somente a conxuntura actual gravísima, sino o problema da perspectiva nacional galega e da sociedade galega, o día que haxa unha posición democrática nacionalista de esquerdas con un proxecto que procure o apoio da maioría da sociedade. Incido nisto. Non hai ningún cambio radical se non está apoiado pola maioría da sociedade. Radical no bo sentido da palabra. E, como veis, a miña impresión da Galicia actual está tinxida de aproximacións ao pasado, porque sin ese pasado non entendes o que está pasando agora. Pero tampouco se entende, desde o meu punto de vista, sin o que creemos de Galicia para o futuro. Algo xa dixen, para mí en Galicia é unha nación no mundo, non é unha nación española. Podía ser unha nación de outro Estado español diferente, pero a nación española non é. Na medida en que a Constitución dice que non hai máis que unha nación no Estado español, nós non somos diso. Por lo menos que pensamos como pensamos moitos. E como sinten a maioría dos galegos, claro está, por moito que non tomen posicións políticas. E por que somos nación no mundo? Primeiro, porque temos unha historia diferente, negada pola oficial. Segundo, porque somos un país con unhas condicións incluso materiais, climáticos, etc. diferente, eso teria menos importancia, podía coincidir no mesmo Estado, pero como se pode dicir que somos nación española se a nosa lingua se fala en Brasil, en Angola? Por certo, as rapazas de Angola, cando as vemos pola televisión, falan exactamente igual que as do Grove, ou de calquer outro sitio que podades pensar, en Porto Novo, posiblemente, non sei se San Xexo, porque temos capacidade económica. Temos a gran capacidade económica, non temos ningún problema. Porque temos unha relación incluso con un país próximo, como é Portugal, que, en cantas cosas se vai normalizando, é moito máis galego nas relacións con nós que Valencia. Incluso, desde aquí podemos comprender mellor o mundo. Por tanto, que iso tamén é necesario para comprender o que hai que facer en Galicia, non? Porque antes dicía que hai xente que está ancorada na Guerra Fría, como se hubiera únicamente dúas potencias, unha boa e outra mala, e moita xente, para comprender Galicia, tamén hai que comprender que o mundo hoxe en día non é o da Guerra Fría. Está a Unión Europea, está a Latinoamérica, toda ela, está, claro, está os Estados Unidos, pero tamén está Brasil e China, e iso fai que o que se pense de Galicia hai que pensar tamén sobre o que pasa no mundo. Por exemplo, hai unha ofensiva do capitalismo para reducir os salarios en Europa, porque China traballa barato. Para equilibrar iso, porque que China traballa barato e outros países tamén, bueno, pois é un recurso que teñen para acceder a un nivel de vida que temos nós, que é enormemente superior ao deles, salvo élites privilexiadas. Pero para equilibrar iso, mantendo o estado de benestar, mantendo as conquistas que non son regaladas por ninguén, por outra parte, da Unión Europea é a Unión Europea, o noso instrumento para iso, que non quera darse conta, pois ben, a la eles, pero o noso instrumento é a Unión Europea, outra Unión Europea, claro está, democrática, solidaria, con gran poder político e económico tamén. A xente, moitas veces, di, a Unión Europea ten que ter político económico, senón non hai crise, pero se ten político económico está en contra porque non quere que haxe unha Unión Europea que teña un Parlamento que tome decisións, que xa os toma ahora, non? Aí hai contradiccións, pero, en fin, eu creo que hai que darse tamén conta disto se pensamos na Galicia do futuro. E, en fin, esa Galicia que penso que se debe pedir, pero, en fin, as posicións poden ser moi diferentes,
pero se Galicia ten un Estado propio ou forma parte dun Estado plurinacional, o único perxudicado é Madrid. Nos non, todo o contrario, e por eso hai que se opón, hai moitos que se opoñan, pero en todo caso espero que no futuro prime a vontade democrática e a sensatez. E máis nada. Muchas gracias. Ábrese o turno de debate. Bueno, pois, dado que teño o micrófono, mentras van a buscar outro, empezo eu. E empezo con dúas preguntas. A primeira delas é por que a determinados partidos políticos se lles perdona absolutamente todo e, en cambio, outros partidos políticos parece que teñen sempre a espada de Damocles por parte da sociedade encima e parece que non se lles perdona nada, non? E, en relación a eso, que opina vostede do feito de, cando foi a etapa do bipartito, movimentos como, por exemplo, Galicia non se vende, que, pois, tiveron probablemente unha repercusión moi forte no que pasou con posterioridade, e que, en cambio, agora que Galicia se está vendendo por todos os lados, eu non os vexo reaccionar en ningún momento nin facer absolutamente nada. Gracias. Uy. Bueno, eu creo que hai a dereita pode non ser hexemónica na sociedade, para falar de dereita de forma xenérica, claro, hai dereitas e dereitas, non? O voto popular máis ben é de esquerdas, en xeral, incluso en Galicia, nas últimas eleccións, en voto popular, sabedes que gañou a esquerda, non? Na última gañou a esquerda, incluso, e na anterior, desde logo. Pero os difusores de ideoloxía están en máis da dereita. O sea, con todas as excepcións que queirades, os medios de comunicación están máis da dereita, e non é un problema do Estado español e galego, é un problema mundial. Pesade, por exemplo, todo o grupo Murdoch na Gran Bretaña, que ten collidos aos políticos gobernantes na Gran Bretaña por certo sitio, hasta que o mundo condiciona cos seus xornais de escándalo ou aparentemente máis serios pois as decisións dos primeiros ministros da Gran Bretaña, non? E iso pasa en todo o mundo, incluso hai o fenómeno de que as grandes corporacións industriais, etc., tenden a ser propietarias ou a dominar os medios de comunicación e crean unha opinión contraria ao que dixo. Crease ese tipo de opinión. A esquerda non pode resolverlo facendo periódicos de partido, que se intentou moitas veces. Non sei se a través do mundo digital, que as consecuencias ainda non sabemos que como van ser, pero xa están notándose algúns efectos, pódese iniciar camiños que combatan esa posición. E non vou entrar en detalles das cousas negativas que tamén hai nas intervencións anónimas no mundo digital, non? Pero creo que é un pouco esa explicación. Podemos entrar en detalles, pero creo que é esa explicación. E supoño que te refires tamén a, no caso do bipartito, que hubo agresións contra o bipartito, que ao mellor non o fixo todo ben que quixéramos, pero que o fixo, moito mellor que estes. A mellor, por exemplo, o concurso eólico, que era moi importante, era un investimento importantísimo, creo que era 6.500 millóns de dólares, digo, de euros, e a mellor había cosas que non se deberían facer, pero estaría hoxe en día actuando e sería un importante elemento de crecimento en Galicia, e foi tumbado en parte incluso por falta de entendimento entre o PSOE e o BNG, por culpa do PSOE, para mí neste caso, que chegou a retirarse dunha comisión interna do goberno pola discrepancia. É como se un ministro se marcha do Consello de Goberno do país. E houve unha ofensiva, claro, en todos os sentidos, que prexudicou iso, pero tamén incluso certos comportamentos que non tiñan nada de raros, a mellor inapropiados, pero nada raros, nin había nada oculta, foron denunciados como
como nefastos e incluso o suposto uso de automóveis, e sei que compraron algunhas cadeiras un poquinho caras e tal, e iso amplificado, pois fixo simplemente que o BNG perdera un diputado. E ese diputado pois, foi o que condicionou todo iso. Non? E a segunda parte non te podo falar. Efectivamente, a veces a mobilización de formacións políticas, ou digo, de movimentos supostamente de esquerda, se produce máis contra os próximos que contra os alleos. Non? Ainda que tampouco ahora a dereita está ben, diríamos, acosada neste momento, non? E é moito máis importante que Galicia non se vende. Tamén que a gravedade disto é realmente un pouco especial. É un elemento de mobilización da sociedade, toda ela por ese engano tremendo que houve. Primeiro, por os efectos, diríamos, cruéis dos desahucios, e segundo, polo engano terrible que son as preferentes. Non sei se recordades que hai anos empezou a decir que as caixas de aforro non tiñan accións e, por tanto, debían recorrerse a un financiamento externo que se chamaron a través de participacións preferentes sin dereito a voto, pero con dereito a voz nos organismos das caixas de aforros como unha forma de propiciar iso, non? A parte dos beneficios propios da súa actividade, e era un investimento, como son os das accións, non? Ninguén podía pensar que iso supuxera que os depósitos da xente que tiña boamente nas caixas foran transformados en prácticamente capital social das caixas. Nunca pensaron os que fixeron eso e dá como resultado isto. E espero que se resolva probablemente, definitivamente, e además na súa totalidade. ¿No? Pero a pregunta que fixeche, efectivamente, eso pasa de vez en cando, e non teño moito máis que decir, é lamentable, pero é así, non? Hola. Bueno, Camilo, eu, a verdade é que estou alucinado. O panorama que describí que ti tan super bon, cachondo e todo isto, a ningunha persoa lle o... Vamos, a ningún economista, a ningún ponente da nosa problemática nacional, yo escoito. Es a única persoa que, ao que yo escoito esta descripción grandilocuente, buísima, das posibilidades nosas, de como das nosas potencias, que non serán a realidade, vamos, desafortunadamente. Entón, en este sentido, eu preguntaría, che, como explicas o caso este da multinacional esta Pescanova, tanto actualidade por deber prácticamente 3.000 millóns, tendo a potencia e o, vamos, todo o apoio que tivo da Xunta, da dereita galega. Se queres que simplifique o que dixen, diría, Galicia neste momento está 2.800.000 habitantes e se non fóramos marxinados nos últimos 2 séculos, teríamos 6 millóns. Mais duro que isto, imposible, digo eu. Mais duro, imposible. Donde contei o que pasaba aquí e contei o que pasou. Está claro que desde os 75 hasta hoxe estamos mellor. Ou non se pode dicir que estamos mellor. Estamos mal, pero mellor. Pero aparte disso, fuma e salá. Que se nós non temos neste momento 6 millóns de habitantes nun país que ninguén se lle ocurre decir que é excéntrico e todo iso, máis desde a meseta, pois non é nada negativo, ni moito menos. E se digo que temos unha estrutura social, incluso económica, capaz de manter un país, unha nación independente, que hai que decir que non temos. Hai que dicir que non podemos porque somos pobriños e hai que ter 40 millóns para ser un país independente, cando hai centos de países no mundo que teñen menos poboación que nós. Hai que dicir que non pintamos nada no mundo, ou que a nosa pesca está destruída, está obstaculizada na Unión Europea, claro que sí, pero destruída non, sino como de que vive Vigo, unha boa parte de Vigo, incluso Marín. O sea, non sei por que, para decir que
Para ser bo, hai que decir que non hai remedio. Eu creo que hai remedios si se vai un camiño. O camiño que dixen é dificilísimo, ter o apoio da maioría da poboación. E iso é o que hai que velo. Hai que decir que estamos amolados, por non decir unha palabra máis grave, polo Estado español, pero hai que decir que, a pesar de todo, aquí estamos, polo esforzo da sociedade, non por ningún mérito dos demais, e que somos capaces... Hai que decir que a nosa lingua non se fala. Como non se fala e se fala en Río de Xaneiro? Por que non presumimos de que a nosa lingua se fala en Río de Xaneiro? Hai moita xente da Real Academia Galega que non lle gusta nada que se diga isto. Non lles gusta nada. Porque creen que, en lugar de decir hai que independizarse de Madrid, creen que hai que independizarse de Portugal. O cal non quer dicir que nos miramos a Portugal, ni moito menos, pero que dano nos fai a nos Portugal. Porque se ocurre falar a mesma lingua que nos, e además teñen o mérito de levála para ir adiante, deixemos aparte a cuestión colonial, pero vamos, de que levan para ir adiante, pense que, claro, pero entonces claro, sí, podemos cambiar o mundo, nos... Entón, tiñamos que falar celta e non italiano, como nos estamos falando italiano neste momento, se chamamos a eso que falamos do territorio onde naceu en Italia, non? Pero as cousas teñen tamén un límite. Por lo tanto, eu creo que dar unha imaxe positiva do noso país e decir que somos capaces de gobernarnos e que poderamos ser moitos máis, bueno, galegos somos casi os mismos, porque galegos andan todo polo mundo e hai galegos por todos os sitios. Vos alguna vez pensáxedes por que tanta xente no Estado español se apellida gallego? E en América tamén, ? Sabedes algunha persona que se apellida asturiano? Ou algunha persona que se apellide leonés? Non hai, non? En cambio, a historia de España... Primero néganos, e depois dicen, en todo caso, que somos asturleoneses e por aí, pero todo mundo se apelida gallego. Bueno, gallego e outras cosas. Hai unha expansión de Galicia, tamén política, no seu momento. Non quero entrar en detalles, diríamos, da ideoloxía do Estado español sobre histórica, pero, en fin, creo que hai que, para convencer a xente de que se autogoverne, que o necesita, o primero que hai que decirle é que é posible, non? E non digo, xa non quero dicir en outras linguas, que tamén son famosas, non? Pero hai que dicir iso, non? Non é unha postura, diríamos, absurda, ni moito menos, ni ignorante do que pasa. E, en todo caso, non foi ese, en absoluto, eso que quixen dicir, non? Pescanova... Visto desde o punto de vista galego, Pescanova é unha empresa extraordinaria e a partir de aí podemos poñer todas as pegas que querades a calquera empresa que exista no mundo. E espero que supere esta crise que este neste momento para que siga sendo unha boa empresa. Espero que vou decir, que se poña o dono de Dan como presidente de Pescanova. O da Cerveses Dan, creo que se chama, non? Preferible que se xa o dono de Dan? Creo que non, non? Ou que caia máis dun fondo de pensión norteamericano? Espero que saia ben. Que non está ben, parece que non está ben. E a mí non me gusta nada que non está ben e posiblemente os actuais dirigentes de Pescanova executivos teñan a culpa. Pero eso non quere dicir que non quera que Pescanova vaya ben. Claro que quero que vaya ben, non? Por outra parte, se lle dixe eso aos traballadores de Pescanova, creo que non lle vai gustar moito, non? Sí, eu vou intervir aquí con unha pregunta un tanto rara, así quizás vesne a estas horas. Vostede que se criou a cospar na terra? Fíxose enxeñeiro, economista, político. Enxeñeiro sabemos todos para quen traballa máis menos. Para quen traballan os enxeñeiros, non? Os economistas xa... dubido que saibamos para quen traballan. Podía dicirme usted en Europa para quen traballan os políticos? Bueno, vamos a ver, eu tendo a decir, pero en fin,
é difícil facer esa separación, que para xugar a Unión Europea hai que diferenciar a Unión Europea como proxecto histórico, é dicir, a formación dunha entidade política nova, nada que non se poda apoiar en ningún pasado, nin un Estado único, nin a Federación, nin a Federación, é outra cosa totalmente diferente, que foi creada nun tempo determinado formalmente para acabar coas guerras que ensangrentaran en Europa durante tanto tempo, e moi especialmente no século XX, onde morreron en guerra, supoño que tamén paisanos, ou sobre todo paisanos incluso, 50 millóns de persoas. De pronto, os Estados, despois da Guerra Mundial, deronse conta de que así non se podía seguir e crearon unha entidade que, a través, en principio da economía, pero tamén do mundo político, crearon unha entidade cada vez máis estreita, crearon unha entidade sin fronteiras, por tanto, sin guerras, a resolver os problemas que houbera mediante o diálogo, o consenso, etc., etc. Unha cosa é iso, e outra cosa é os que gobernan a Unión Europea. Pero tamén podo dicirlo de Galiza, O sea, eu quero a Galiza como país, pero se non me gustan os que gobernan, non vou dicir que non quero a Galiza. Evidente, non? Argumento simple, pero é así. Os que gobernan a Unión Europea, incluso os que gobernaran en bons momentos, porque agora xa hai un recordo de Delors, de Felipe González, de Mitterrand, de Kohl, etc., tamén meteron a pata moitas veces os gobernantes. Pero, por riba de eso, os gobernantes que hai agora non me gustan. E eu descargo a miña ira sobre eles, pero non sobre a Unión Europea. Como entidade, como proxecto histórico. En todas as cousas, porque permite que un galego fale en galego no Parlamento Europeo. Cosa que non pode facer en Madrid. E porque, ademais, te permite, por tirar tú por toda Europa, simplemente, vas ti e tú a muller por aí e andas por todos os sitios como está na túa terra. Por outra parte, tamén quero dicir o seguinte. Eu non teño problema, estudo en moitos países do mundo enteiro, pero non teño un problema a identificarme estando en Polonia, por exemplo. Noto que aquela é a miña cultura tamén. A pesar de que son diferentes, noto a miña cultura. Como anoto en Londres, que é unha bendición andar un paseo por Londres, non? Pero, efectivamente, hai unha identidade cultural que existe, non? Máis alá das identidades políticas, hai unha identidade cultural. Pode estar en contra dese proxecto de non haxa fronteiras unha política e economía común? Ben, eu non estou en contra, pero creo que tiña que avanzar. É dicir, que houbera un Parlamento, o Parlamento Europeo xa legisla agora para, poñamos por caso neste momento, 60% das decisións que tomamos, de tanto tú, de vostede, nos enfrentamos nós, 60% están legisladas alá, e siguen estando legisladas máis alá da crise, e que a Unión Europea está traballando todos os días. Todos os días está garantizando que os alimentos que comemos que teñen tal, todos os días apoia certas actividades económicas, ou cuida o medio ambiente, ou garante que as fronteras sigan abertas, e mil cousas están facendo todos os días, máis alá da crise, todos os días. Por tanto, a crítica contra os políticos da Unión Europea é a mesma que pode facer unha persona de dereitas en Pontevedra, unha crítica do alcalde de Pontevedra, pero quere ser pontevedrés, a pesar de todo, non? Bien. E ali, por certo, traballan moitos diputados europeos, en xeral. O pasado hai partidos españóis que mandan ali a xente de retirada e tal. Non é o caso do BNG, que sempre manda os mellores, claro. Venga, que estoy aquí detrás. Non está primeiro. Hola. Parecemo entenderche na túa exposición que parte dos problemas que pasan no Estado español que non son da Comunidade Económica Europea, que son da clase gobernante que temos neste momento. Eu queria preguntar o seguinte. Unha peza fundamental para a construcción dun país e, sobre todo, para o desenrolo económico dun país é unha banca pública.
E en Galicia, nos últimos anos, perdemos dúas oportunidades excelentes para a creación dun banco público que permitira o desenrolo deste país e evitar a sangría de tanta xuventude preparada que se ten que coller a maleta, como fixemos nos noutras épocas e marchando. Esas dúas oportunidades perdidas foi unha co bipartito e a outra ca expropiación agora das caixas de aforros. Eu quero saber, según a túa opinión, se eso depende máis dunha decisión política ou é o non poder crear un banco ou é unha imposición da Comunidade Económica Europea. Bueno, o da imposición da Unión Económica descartou por completo. O sea, a Unión Europea, porque se vai a poñer que haxe un banco público en Galiza, se hai, non sei, cantos en Alemanha. Hai caixas en Alemanha, non sei, hai 40 ou 50 por todo o país, porque se vai a por. Non se pode en absoluto. A decisión é política, máis alá da xestión das caixas aquí, indiquei algo cando falei da crise económica e da construcción, máis alá disso, é unha decisión política. Non é por acaso recordar que en Cataluña e Euskadi hubo unha transformación de caixas para bancos, pero están todos, O sea, en Cataluña hai algunhas que sobran e tal, pero teñen un sistema financiero propio, no caso de la Caixa, é a principal entidade financiera do Estado español. Querían que se fusionara con Bankia, dominada por Bankia, hai pouco tempo ainda, E quixeron meter a Caixa Galicia con Rato e os demais, non será Rato xa, alá para unir con Bankia. Que vai unha agresión contra as caixas é evidente e en Galicia non hai un poder político que impida que eso pase. O Partido Popular é cómplice do que pasa desta política do Estado español, non? É un escándalo. Ahora, cando estamos lendo o que pasou con Bankia, por exemplo, é un escándalo absoluto dunha irresponsabilidade supina. Eu escribí un artigo cando isto aínda estaba nacendo. Recordades que viña, que era o presidente do Banco Central Europeo, Trichet, que viñera a facer a Madrid e fixeron as declaracións con Fernández Ordóñez e decían os dous que había que facer unha reforma laboral. E eu escribí dicindo, pero estes señores que carallo pintan eso? Pero que lles importa a reforma laboral? Que nos digan como é esta moeda, se hai inflación, se non hai inflación, se lle van prestar a xente o cartos ou non para que faga empresas ou para o que sea, e viña aquí a falar da reforma laboral. Entonces son uns ignorantes e incluso podíamos dizer traidores, e neste caso Fernández Ordóñez propicia todo iso, e chegamos a onde estamos. Eu espero que aínda, polo menos como banco privado, se salve, pero non vexo máis que a posibilidade de caixa sobre ese banco o novo, unha banca pública galega, depende de que os galegos elixamos un goberno que se atreva a fazer iso, porque é perfectamente posible. A Unión Europea que ten que ver con iso? A Unión Europea ahora mandou ao Estado español 40.000 millóns para sanar a banca. Que pasa? Ten a culpa desa Unión Europea? Ou hai que decir que sí, que a culpa toda é a Unión Europea? Pero deses cartos, 23.000 millóns, creo que son para Bankia. E a mellor, cando se den conta, xa non existen. Falei de Madrid, eso é Madrid, Eso, o Madrid, o parásito de Madrid, hai que, diríamos, a creación de todo iso. Outro día leín que había unha piscina de probas para palistas de natación en Madrid. O sea, le mandan todo. O sea, outro día había unha contestación dunha rapaciña do Sino que lle preguntaron por onde pasaban o Duero, o Guadalquivir, creo que era, e o Ebro. E dixo que pasaban por Madrid. Dixo que pasaban en Madrid. E eso nada, pois unha rapaza que se equivocou e tal e cual. Pero ese é o problema que ten o Estado español. E na banca tamén. Se nos queremos unha banca pública, o camiño é un goberno galego que crea niso.
Mientras tanto, loitamos por ela, claro. En Nova Negra estamos loitando desde moito tempo por iso, non? Incluso unha xente moi próxima a min, familiarmente, eu diríamos o principal abandeirado diso, non? Claro que sí, que loitamos por iso, pero a solución pasa por aí. É como a xente que está dicindo ao sitio, non, é que agora a prioridade é a contradición esquerda-dereita. E alguén lle dixo, pero, bueno, vamos, a esquerda-dereita é unha contradición, pero a que nivel? En Rusia, en España, en Estados Unidos, que ten que ver unha cosa ca outra? Para facer que triunfa a exposición de esquerda, tamén é importante que elexir un goberno de esquerda, digo eu, non? E ese é un pouco o problema. Non, eu non son ningún iluso en isto, ni moito menos, pero eu creo que ese é o camiño, non? E, además, o camiño que neste momento temos a fortuna histórica de que se se produce iso, con a dificultade extrema, claro está, pois non temos que poñer ninguna fronteira en ningún sitio. Non temos que poñer ninguna fronteira. Mira, respecto da Unión Europea, non quería ahora encher a xente ten manía de preguntarme a mí da Unión Europea, non sei por qué, pero é así, non? Explicaron brevemente o que pasou cas cotas lácteas e a pesca. O Estado español pediu a entrada ao PSOE na Unión Europea. Supoñamos no ano 64. Entrou o Estado español no ano 84, entrou no 86. No? Pouco tempo antes, non sei se no 84, creo que sí, Margaret Thatcher dixo que había moitas axudas á agricultura europea e que a ela non lle chegaban e que, por tanto, que lle devolveran cartos. Era o cheque, non sei como se chama, o cheque británico. Entón, para facerlle, diríamos, resolver ese problema, a Unión Europea decidiu, antes de entrar ao Estado español, que había que reducir os gastos de subvención á producción láctea. Por exemplo, cando había exceso de producción láctea, compraba a Unión Europea, sei que despois vendía por aí, no terceiro mundo, onde fora, non sei a que prezo, e entón reduciron as subvencións á producción láctea, pero dixeron aos agricultores, pero non podedes producir máis que unha cuota determinada. Tantos litros para Alemanha, tantos para Francia, tantos para Irlanda, Irlanda, máis do doble do que produce neste momento Galicia, non? Naquel tempo xa. E entón, o Estado español petou a porta. Dixo que quero entrar na Unión Europea. Xa, a mellor naquele mesmo tempo. E entón, non defendeu como se debía que Galicia non podían poñerle como cuota o que producía naquel momento. Porque estaba empezando a cambiar o tipo de gandería. E podían dicir, bueno, ten cuota cando teñas tanto como Irlanda. Ou cando multipliques por dous, porque a potencialidade era esa, e dentro había 100.000 explotacións. Agora producimos máis que antes con 11.000 explotacións. O cambio que era necesario requería un tempo, pero non coa cuota aquela. Había que poñerlle o doble, o triple, producción láctea, que unha vez depois tería repercusión na industria e na riqueza galega e todo iso, incluso que non houbera esa arrastre tremendo da poboación rural, xa mellor, en 100 anos a mellor era inevitable darlle outra proporción, entre xente a industria, servicios, a agricultura, etc. Pero non o fixeron así. E se o fixeron, rendíronse. E esa explicación de por que nos tuvemos iso. Quen foi o culpável? Margaret Thatcher, a Unión Europea, Felipe González, nos simplifiquemos. Claro que iso non digo, pero en cambio defenderon o aceite, Incluso agora, no Estado español creen que o que produce o Estado español é aceite, o que produce leite, moito máis que aceite. E máis importante, por razóns obvias, que o leite que o aceite, non? A todos nos gusta, claro, pero ese é o diferente, non? Entón, esa é a explicación. A pesar disso, por unha serie de mecanismos, etc., en Galicia duplicouse a producción, duplicouse con 10 veces menos de explotacións, demostrando que é posible perfectamente que creza a producción láctea en Galiza, incluso que creza
basado, diríamos, no penso natural, non o penso fabricado e todo iso. Pero esa é un pouco a explicación. Depois, a partir de aí, podemos facer xuízos de valor que queiramos, pero é así. Que pasou coa pesca? E non me gusta nada meterme en isto porque penso máis en Galicia que na Unión Europea. Non, pero vamos. Que pasou coa pesca? Os mariñeiros galegos, demostrando que son uns heróis, desmentindo certos tópicos, andaron por aí e andan por o mundo inteiro. E un dos sitos onde pescaban era Nova Gran Sol e por aí. Arredor de as Illas Británicas está a principal plataforma marítima de continental, marítima de Europa. Se vedes un mapa deses que aparecen de vez en cando nas paredes dun odontólogo por aí, que hai un mapa grandísimo do fondo do mar, veredes que hai unha planicie de pouca profundidade, tamén nos techos de Berín, por onde pasaron os asiáticos para América. E entón, entrou e dixeronlle que entraba, pero que non podía ter os mesmos dereitos que cando pescaba libremente. Nos pescamos ali antes cos ingleses e os irlandeses. E impuxeronlle unha limitación da pesca ali, pero quen lle impuxo? Non lle impuxeron os países que tiñan unha plataforma continental antes do cambio da plataforma continental mundial, que pasou a plataforma das 200 millas de soberanía económica, sino que naquel mismo momento ampliarase a plataforma de soberanía económica a 200 millas. E esa plataforma era dos Estados da Unión Europea, non era da Unión Europea, era dos Estados da Unión Europea. E estes Estados, que se sintieron donos de todo aquelo, sintieronse donos de ali onde iban a pescar os pescadores galegos, os mariñeiros galegos. Era onde íbamos nós, e seguimos sendo de alguna maneira. E dixe, bueno, vos podedes quedar aquí, sin entrar na Unión Europea, pero con certos límites. E puxeronlle unha cuota que non facía que pescaran libremente naquelas aguas. Se a frota galego, a máis importante de Europa e unha das máis importantes do mundo, non estuviera na Unión Europea, era expulsada, sin máis. Como son expulsados nos países do terceiro mundo, outros estados, por moi poderosos que sexan, salvo que negocien. Sería expulsada. O sea, pescábamos onde queríamos e agora pescamos menos, pero non fomos expulsados, porque aquela plataforma continental non era nosa, era de Irlanda, era de Gran Bretaña, supoño que sería tamén de Dinamarca ou Noruega e por aí. Noruega agora non está na Unión Europea, non. Eso foi en 1986, non? En 2002 había terminaba o prazo, era un prazo determinado que lle deron a España e a Portugal para, había que revisalo para permitirlle pescar máis, por así decilo, fora do privilexio que se lle daba por esta, chamable de estabilidade relativa aos países que antes eran. En 2012 eu estaba ali e estaba na Comisión de Pesca, como outras comisións, e fun eu, os diputados ali son os que levan incluso nomes, que son os encargados de facer proxectos de lei ou de decisións políticas, entón hai tal cousa de tal, non? Entón, a mí tocoume, eran moitos relatorios, tocou o global, o que decía como debía ser a reforma, o cambio das leis negativas para o Estado Español e Galicia, negativa neste sentido, digo, o Estado Español e Portugal, como o Estado Español e Galicia, e fixo un documento a comisión e todo ele, e chegou un momento que escoceses, irlandeses e tal, xente ultras ambientalistas e todo iso, modificaron o documento, e cando foi ao pleno, levanteime e dixen o galego, claro, dixen que me retiraba a miña firma, que eu non firmaba un papel, que puñan causa, había elementos positivos, a pesar de todo, pero que puñan causa ese principio de que a partir dese momento debíamos ser como todos. E non fomos como todos e ainda seguimos ser non somos tampouco como todos neste momento, pasaron varios anos, non? Pero esa é a razón de que do que pasou. Fagamos a interpretación que fagamos, pero recoñezamos como son os feitos. Mais aínda, tamén quixeron intervir sobre o feito de que nos pescábamos en todos os mares, etc.
Pero os armadores galegos, sobre todo os de Vigo, pues arreglaronse para estar por aí adiante, en todos os mares do mundo, e seguimos tendo unha pesca importantísima. Decir que destruíron a pesca galega non é certo, ni moito menos. Vigo é o principal porto pesqueiro do mundo, non sei se de fresco en total, e temos unha pesca moi importante ainda. E se agora vai mal Pescanova, se verá tres Pescanovas, moito mellor para nós, claro, está, non? Con todos os respetos á sostenibilidade de todos os mares. Estas son as razóns. A partir de aí podemos decir o que queiramos e poñer, fazer unha crítica moi dura, evidentemente, ao Estado español, porque non nos defende, e dura aos Estados que negan dereitos que eran tradicionais en Galicia, sin dúbida ninguna. Pero non é porque tuvera capricho con Galicia a Unión Europea. Cando se dio Astano, posteriormente, era que na Unión Europea os Estados non poden axudar as empresas públicas, poden ter accións nas empresas públicas, pero non dar cartos a fondo perdido, porque din que é desfigurar a competencia. Non entro en detalle sobre iso. Entón, como había moito axudas ás empresas públicas no Estado español, dixeronme, mira, se queredes dar un pouco de axudas ás empresas públicas a fondo perdido, hai un límite, e o límite era un nivel de toneladas producidas ao ano, etc. Quen decidiu que ese exceso iba a ser Astano? O goberno do Estado español. Non tuvo nada que ver a Unión Europea. A Unión Europea aceptou iso, dixo, bueno, pois moi ben, pois entón, cerrou Astano. Se non queremos entender que iso é a cuestión, podemos, eu despotrico moito contra a decisión da Unión Europea tamén, pero hai que situarlas no seu ámbito, como é natural. Bueno, cando foi o proxecto do Tratado Constitucional, eu que tiña experiencia do Parlamento Europeo, non defendín o sí a aquel proxecto do Tratado Constitucional, expliquei de que se trataba, e dixen que non prohibía o nacimento de novos Estados na Europea, podía haber unha decisión política, pero non legal. E incluso compañeros meus, pois, dixeron que eu era desleal e tal, que estaba defendendo, non defendí nunca o sí, pero era así. Por fortuna, hoxe en día, todo o mundo di que vamos a ser unha estrela da nación de Europa. Uns din que non lle gusta a Unión Europea, outros que lle gusta, pero todos dicen nación de Europa. As cousas son así, o sea, a Unión Europea pode dicirte que non, tamén a Escocia, pero será porque os Estados din, non? De logo, quen vai dicir que non a independencia de Cataluña vai o Estado español. Antes de que chegue lá, o enemigo é o Estado español, está claro. Agora e sempre. Non busquemos enemigos fora, antes de derrotar o Estado español, que é onde está o problema. Bueno, a ver, Camilo, se me deixas decir algo, escóitase. Escóitase, sí. Bueno, mirade, eu antes de nada quero recoñecer que Ana pues, presentou moi ben a Camilo e dixo que Camilo era súper, deixou a vista de todos que Camilo é súper importante. A pesar de todo, na Semana Galega, e supoño que por... Sí, bueno, con todos os títulos e cousas que che dixo, quedaches colocado como súper importante. Xa, yo contarei a miña muller. Bueno, yo dis da miña parte, ademais, Pero non é iso que eu quero recoñecer. Eu sei que Camilo é importante, a pesar de que na semana, e supoño que porque él lo dixo, pon antes político, despois non sei que, e despois inxeñeiro. O sea, a súa profesión, que é bastante importante, el pon ao final. Bueno, a min quero falar de que Camilo traballou en Citroën, e cando houve aquela folga, xa sei que non te gusta que fale desto, pero vou a falar. Cando houve aquela folga feroz, Camilo puxose ao lado dos obreiros. El, como enxeñeiro, foi indemnizado e os obreiros non. E Camilo deixou a súa indemnización para os obreiros. Camilo non é solo importante, é como el dixo que o noso himno ten letra, Camilo é bo e xeneroso, como di o himno. Pero un aplauso para Camilo. Pero deixademe que vou seguir falando, Bueno, e de todas formas, eu quería decirte unha cousa aquí, porque eu non estou tan contenta coa non europea, Non estou tan, bueno, vamos a ver,
temos unha deuda que, según eu leín, bueno, trato de informarme, chámase deuda insidiosa, que é unha deuda que nunca vamos a poder pagar, porque esa deuda incrementa, se incrementa, sin nin os teus netos, nin os meus, nin os netos dos teus netos van a poder pagar esa deuda. Entón eu digo, ti falaches aquí de que outra Unión Europea é posible, ou polo menos eu recollín aquí. Entonces, si a deuda é insidiosa, si non a podemos pagar, si outra non europea é posible, non sería posible tamén que os PICs, estos famosos estados marxinales, nos puxéramos de acordo, presionáramos e deixáramos de pagar a deuda? Pero non me contestes aí, que vou a decirche outra cousa, a pedirche outra cousa. Quero que me fales desto, da deuda insidiosa, da posibilidade de non pagar e da posibilidade de que forcemos esta Unión Europea a ser a outra Unión Europea que pode ser. Esa que non nos pida tantos recortes, esas que non nos deixe a xente sin comer, esa que non... que etcétera, etcétera, etcétera. Eu non sei se ao mellor ti pensas que non é a Unión Europea, é o goberno, pero o goberno di que fai a reforma laboral presionado por Europa. E resulta que aquí a xente cada día está máis abaixo. E non só a xente que sempre estuvo abaixo, todos estamos máis abaixo, os xubilados tamén. Bueno, pero quero tamén, para que fagas unha breve tal, sobre outra cousiña. Que eu estou bastante triste, triste é a palabra, porque cando aquela vez houve aquela reunión, Asamblea Nacional do Bloque, eu estuve ali, estuve contigo, e vin fora nos patios, creo que facías en un sitio que era como unha... A ver, vamos a ver se son capaz de decirlo, que vou facer 80 anos e xa teño a cabeza un pouco mal. Pero aquel era nun sitio como que fora Feira de Gando, algo así. Sí, sí. Se fixo ali? Sí. Sí, un ano se fixo ali. Entón eu falei contigo, bueno, todos estábamos ali, a min deixaronme pasar, que pensei que non me iban a deixar, e resulta que non se conseguiu aquella unión, pero eu, de verdad, que cando cheguei ali e vin todos aqueles coches ali, dixen eu, bueno, comemos o PP ao salir daqui. De verdad que o pensei. Dixen, con pouco que fagamos, con pouco traballo que fagamos cada uno no seu sitio, comemos o PP e subimos ao goberno a non facelo tan mal como fixemos a voz anterior. Porque claro, que non se pode coller un goberno e aos 4 anos perdelo, porque iso é un disparate. Pero bueno, entón eu digo, non podíamos conseguir, porque claro, ahora xa naceu outro partido nacionalista, ahora vai ser moito máis difícil chegar á Unión. Opina algo tamén sobre isto, inda que non sea do teu gusto, que xa o sei, pero tampouco é do meu. Graciñas. Bueno, supoño que Ana me dará uns minutos de prórroga do tempo. Sí, sí. E espero que non acabe como acabou o Barcelona outro día, que lle meteron no último segundo gol, non? Espero que me dé tempo. Bueno, primeiro, agradezo moito as túas palabras sobre Citroën, pero unha pura precisión, sin desvirtuar nada o que dixeche. Fomos despedidos moitos, non foi indemnizado ninguén. O que pasa é que cando chegou o tempo democrático, isto foi no 72, cando chegou o tempo onde había máis liberdade nos xuicios e tal, efectivamente, os abogados pediron a indemnización e derona a todos, non a min, a todos. Eu, efectivamente, fixe unha doazón dunha parte sustancial do que me deran para a xente que estaba en folga e todo iso, pero foi para todos. Despois, sobre a débeda. O problema do Estado español non é a débeda, é o paro. A débeda, no momento en que, diríamos, estalou a crise, crise específica do Estado español, a propósito da outra, pero porque revelou esta que viña de atrás, que viña de 15 anos para atrás, xa. Naquel momento era un 30% a débeda acumulada sobre o Producto Interior Bruto do Estado español e, dado que estamos na moeda única, hai un límite permitido para garantizar que a moeda, digamos, responda a súa función,
o 60%, o sea, que había, pues estaba permitido endeudarse o doble, e agora está no 90%, menos que en Alemanha. O problema é que aquí se descubriu que estábamos alimentando, como dixen antes, o chedebo, con crédito, que chaman apalancamento, un crecimento absurdo que non servía para nada, concretamente a construcción, e todo relacionado a construcción, que son moitas cousas, non? Entón, esa débeda, en gran medida, non era do Estado español, non é a débeda pública que se fala dela, era dos bancos, da xente, as constructoras as que menos, porque de prova está que andan por aí, subvencionando o Real Madrid, e andan por aí polo mundo facendo carreteras e todo iso, porque as constructoras facían unha casa e pagaban ya as inmobiliarias que eran as que tiñan a débeda co banco ou os paisanos que piden unha hipoteca, pero en canto viu a crise, elas xa cobraran as constructoras. Despediron a xente e quedaron con todo o que gañaran durante ese tempo prácticamente intacto e con xente despedida, que é a que, en gran medida, que creou o paro. E o problema tuveron a xente que pedía os créditos, as inmobiliarias que non poderon vender, sobre todo o chan, porque todo o mundo comprou chan para facer non sei cantos Nova York naquele momento. Foi unha cosa absurda, totalmente absurda, culpable, gravemente culpable e absurda, e que está aí ainda o problema. Entón, o Estado, ademais, claro, da construcción cobraba. Hai unha casa e unha parte iba para as contas do Estado, por eso teñamos un 30% de débeda. E os ayuntamentos e todo o mundo, entendes? Ese foi o problema. Pero, que ten que ver a Unión Europea con iso? A Unión Europea, único di, e non estou defendendo a Unión Europea, estou describindo como é, a Unión Europea di, se vostedes di, porque non hai un goberno político económico, se vostedes queren que lle demos 40.000 millóns de euros, ou hasta 100.000 millóns de euros, a garantía de que o devolvan é que farán certas cousas. E os gobernos que fixeron culpáveis de todo o que pasara proxectan todo iso sobre a xente e moi especialmente sobre o estado de benestar, a educación, a sanidade, ademais aproveitando a ocasión para desfacer unha conquista social democrática dos traballadores dun século e que reflexa o que é a Unión Europea e incluído o Estado español. Eso é un pouco o mecanismo. Primeiro fan iso e, ademais, aproveitan a ocasión para privatizar, para darlle sentido ao chamado consenso de Washington, que antes dixen, que era ir cada vez máis a buscar lugares de beneficios nos gastos do Estado, é dicir, nas pensións, na educación, na sanidade, etc. Esta é a descripción. Na Unión Europea hai gobernantes que son así de cabróns. Entendes? Pero están poñendo eso como fai Raxoi. A culpa tiene a Unión Europea. Bien, ahora que saíamos da Unión Europea, pero vos sabemos o que sería do Estado español se estuviéramos ca peseta neste rollo. O sea, é que nos tumbaban nun instante, así como antes dixen que Franco, no 1945, se soprara así Estados Unidos e a Gran Bretaña, acabamos con él e estaríamos contando a nosa vida de forma totalmente diferente, porque non pintaba nada aí. Depois vi o Eisenhower aí incluso a dar llamán e todo iso. Aquí é o mismo, o Estado español coa peseta acababan connosco no primeiro momento, máis ainda, se agora saímos de ouro e vamos a peseta, todo o que se reduza do valor da peseta sobre o que hai agora 266, non sei quanto tal, é unha rebaixa de salario de todos nós, que nos creemos? Se rebaixan a peseta porque non estamos no euro, todo eso é rebaixar os salarios. Todos nos empobrecemos. Se agora un euro vale 166 pesetas e depois non máis que vale 70, todos perdemos a mitad do noso salario. Non, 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 pero se eu respeto. Non, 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 pero se eu non... Si, non, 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 pero... Non, non, pero, perdón, eu non falei de ningún dogma, vou dir da miña opinión. E non te quero dicir que sou economista. Que coincide o que?
Pero que defende? Claro que sí. Claro que sí, pero si eso é que defende o capitalismo. Pero si o capitalismo, cando fala da reducción dos salarios, incluso coa devolución devaluación interna, eles agora non devalúan a moeda. Seguimos co euro, pero están facendo cousas para que o noso salario real estexa devaluado e defenden esa devaluación para ser competitivos. Ese é o esquema do capitalismo. O capitalismo non quere que saíamos da Unión Europea, do euro, pero quere devaluar a peseta, a moeda nosa. Como? Pagando menos salarios. E é unha cousa sistemática que están facendo. E chega un momento que a xente ten tanto medo de que perder ese estatus, incluso que traballan, que xa ni siquiera protestan. Entón, e ora, que os economistas digan eso, a mí parece moi ben. A que o digan, eu digo que penso eu. Pero que me importa a mí o que diga Martín Seco? Bueno, aprendo de él como de calquera, claro. Pero non quero dicir que él teña razón e eu non, eso depende, non? Claro, pois nada máis. E aparte disso, está claro que nos podíamos... Vamos ver, hai Estados da Unión Europea que non teña o euro. A ver, por favor, pida a palabra, pero é que non pode facelo así. A ver, non, é que xa dixo como 3 ou 4 veces... Mira, por favor, no, de verdade, ¿eh? Deixa contestar, deixa me contestar, non. Pero mira unha cousa. Eu non creo nos dogmas e tampouco creo no dogma de que, vamos a ver, na Unión Europea non hai por que estar no euro. O sea, no euro están 17 estados da zona euro, pero son 27, entre un pouco 28, vosotros non están. Casi todos os do leste non están. Está, se non recordo mal, Eslovenia, Eslovaquia, non sei algún outro. Suecia non está. Claro que pode haber un Estado español coa peseta. Claro que sí. Eu creo que neste momento, se pasamos a peseta, habería unha devaluación que pagaríamos nós. Está claro. Que pode ser eso? Claro que é posible. Eu non quixera que se experimentara. Pero en todo caso, se ameazamos, que pasa? Que non pagamos a débeda. O sea, suponte que ameacemos e pasamos a peseta. A débeda non a pagamos. Non hai que pasar a peseta. A débeda se paga ou non se paga. Que dí, bueno, pois non se paga. Bien, pois non que paga. Eu recordo tamén unha vez, estando no Congreso do Partido dos Traballadores de Brasil, de Lula, cerca de Recife, que fora ali en nome do meu partido, e houve un debate tremendo, incluso moita xente quería poñer en causa que fora Lula de novo de candidato, que os contrarios a Lula tiñan o 30%, porque decían que xa perdera 3 eleccións. Dixeran que perdera 3 eleccións, en lugar de decir este da nada, pasou durante 3 eleccións a ter xa o 40% de voto. Había algúns que dicían iso. Bueno, eran moi revolucionarios, dicían que non había que pagar a débeda de Brasil, non? E un dos outros, que era de esquerdas, claro, tamén, dicía, pero vos, eso de non pagar a débeda, ao día seguinte, escóñanos os poderes internacionais, é como se queredes pasar ao Atlántico creendo que vos vai a dar agua polo xionllo. Pois non podedes pasar a pé polo Atlántico, porque dá iso. Non quero dogmatizar con isto en absoluto, pero dicir que a solución fácil é pasar a peseta, bueno, ou ameaza, bien, os cartos a crise do Estado español é culpa dos gobernos españóis. A partir de aí podemos facer os matices que queiramos. Podéis saber que queiramos, pero é culpa dos gobernos españóis absolutamente irresponsáveis, como demostran a todas as organizacións que están por todos os sitios, e os millóns e millóns de euros ou de pesetas que hai en terreno comprado a base das calificacións irregulares e fraudulentas, e entrarán os cartos. A culpa ten a Unión Europea? Bien, eu non lle quito culpa a Unión Europea, ni moito menos. Por exemplo, vote a culpa de que non haxa un goberno político-económico para que, se estamos todos no mesmo barco, hai que ser solidarios, como é Estados Unidos con California, por exemplo. Ese é o camiño. Ora, a mí as solucións fáciles, porque
o capitalismo que quere é que rebaixen os salarios de todo o mundo, por culpa do de China, e da India, e de todo iso. E aquí xa están conseguindo, sin devaluar. Xa están conseguindo, pero empobrecendo a xente, claro. Pero non quero facer un dogma disto, ni moito menos, Non sei se me faltaba algo para... Bueno, nene, non sei se me falta algo de me preguntar. Mira, vamos ver, é público que vou decir, pero tamén é unha cosa interna. Nesa asamblea que ti dís, efectivamente había moitísima xente, había 4.500 militantes do BNG. Eu participei nela no sentido de apoiar que houbera un equilibrio interno das forzas que hai actuando dentro do BNG. Non pertenecía a ninguna delas eu en aquel momento. Ni teño vocación tampouco de pertencer, Desde que entrei no BNG, sendo como fun incluso nos anos anteriores a 75 fundador, de alguna forma, de algunhas organizacións, non? E entonces unímonos xente diferente e empatamos prácticamente nas eleccións. E unha parte dos que empataron, aínda que perderon, pero empataron, a prova está que despois chegaron a ter, a pesar do corrimento de xente, o mesmo número de membros da executiva que os outros, marcharon. Unha parte marcharon, para mí, lamentabelmente, con todo o dereito, fundaron incluso algunhas outras organizacións con éxito diverso. A pesar de todo, o BNG, a pesar disso, é o principal partido nacionalista no Parlamento Galego, non é a segunda, a cuarta forza. Dentro dos nacionalismos é a segunda, digo, a primeira, por moito que a outra formación política foi aliado con outra formación política de ámbito estatal, non lle quito ningún mérito, ni moito menos, pero esta é a realidade, non? E a partir deste momento hai unha reflexión dicindo que, bueno, damos por sentado que vai haber varias forzas e vamos camiñar a un traballo en común, ben social, ben cultural, ben electoral, etc., e neso estamos. E espero que algún día se chegue a efectivizar. Pensa que, en todo caso, aínda con todos os detalles que acabo de decir, nesas eleccións que ganamos en voto popular, nas pasadas eleccións, non nos gañou Feixóo, pois, a pesar de todo, entre as dúas formacións sacaron, entre as tres, mellor, unha que sacou moi poquinhos votos, pero entre as tres, primeiro, ten máis votos que o PP, e segundo, chegaron a un nivel parecido ao que tuvera o BNG nas eleccións do 97, do 2001, incluso nas do Parlamento Europeo, que sacamos 23% e pico. Isto están sobre o 23 e algo, así. Quere dicir que hai un nivel de votos suficiente para pensar que pode haber un goberno hexemonizado pola esquerda democrática e, posiblemente, lóxicamente, nestas circunstancias, por outros partidos, e gobernar. E creo que hai neste momento, polo menos, me permito dicir, por parte do BNG, unha vontade de facer iso. Creo que tamén se cometeron erros pola parte do BNG, pero, vamos, en todo caso, houve unha decisión de marchar de algunha xente, que internamente, numéricamente, non é moi importante, pero, desde o punto de vista social, é importante, e espero que iso se poda ir solucionando desta forma. Pero, claro, está, non teño ninguna bola de cristal para saber o que vai pasar, non? Moitas gracias, Camilo.